En a Praza do Obradoiro xa comezaron os preparativos do concerto de Jean-Michel Jarre que pechará mañá as festas do Apóstolo. O francés xa estivera en Santiago no Xacobeo de 1993 e agora chega cun espectáculo no que a música e os efectos de luz e láser en tres dimensións se unen para crear unha atmósfera única e envolvente. Efectos de última tecnoloxía, de aí o complicado do montaxe. Despois deste concerto, celebrarase a sesión de fogos de artificio coa que se despedirán as festas do Apóstolo. Será ás 12:30 dende as escalinatas do campus. E con esta proposta rematamos, quedan outra vez cos compañeiros da revista.